Non é a primeira vez que estas corais impulsan eventos solidarios, pero sí a primeira ocasión na que as dúas se unen nunha mesma iniciativa a prol dunha boa causa. Son as formacións Vilagarcías, Rosalía de Castro e Voces Amigas, que van unir o seu talento este venres nun festival solidario a favor de Cáritas Arousa. Hemos pretendido poner nuestro granito de arena organizando este festival para todo lo que se recaude que vaya directamente a Cáritas. As persoas que se acheguen este venres ás 9 do serán ao Salón García poderán facer doazóns na medida das súas posibilidades. Dende as corais aproveitan para poñer en valor o traballo de Cáritas Arousa. Es que hablar de Cáritas es mucho Cáritas. ¿Sabían ustedes que tiene 27 parroquias que atender y que depende de 5 ayuntamientos? El de Cambados, el de Villanueva, el de la Isla, el de Catoira e el de Villagarcía. E destacan iniciativas como o seu comedor social ou o servizo de xantares sobre rodas. Un gran esforzo, apuntan dende Cáritas, pero que son precisos cantos máis recursos mellor. Cada vez que se hace una acción en beneficio de Cáritas, eso tiene un fin, tiene una finalidad muy importante, que es atender a todas esas personas que, por desgracia, cada día son más. Estamos viendo que exponencialmente, mes a mes, esta realidad social se está convirtiendo ya, en una preocupación. O Concello de Vilagarcía tamén colabora con este festival solidario. Agardamos a presencia mayoritaria de xente de Vilagarcía porque, por recoñecemento, neste caso as corais que participan e pola recaudación de fondos en favor de Cáritas de Arousa. Dende Cáritas, por certo, explican que estamos a vivir un proceso de cambio na sociedade onde están mudando tamén os perfis das persoas que teñen que botar man deste colectivo. Entre as novas necesidades ás que lle teñen que facer fronte, a soidade, o problema da vivenda na zona por culpa do turismo ou dificultades para a inserción laboral.